ser bonín señor. En lleve remata o carrisa, saben convivir ca decepción. Anda polo mundo co sorriso, do que sabe que o que quere ten. Ben, a idea, bueno, este é un concello produtor de viño da denominación de Ribeiro, máis produtor de toda a DO, xa é nada máis que mirar o entorno que o cheo de viñas. O noso produto principal é o viño, logo temos aquí o entorno náutico, que é un entorno privilexiado, unhas instalacións tamén, a parte de súa beleza, instalacións como piscina, baños, albergue, restaurante, e bueno, un pouco eso xa dá unha idea de por onde debían ir as cousas, non? De como vender o viño, como conseguir aumentar un pouco, non? Ese consumo responsable, respetuoso. Logo vemos tamén que a xente nova, pois un pouco se estaba perdendo a cultura do consumo responsable de viño, non se asociaba un pouco co ocio, senón que se asociaban con outro tipo de produtos que non eran nosos. Entón, como conseguir que esa xente non volver a enlazar viño con diversión, dunha forma tamén respetuosa e moderada. Entón, bueno, música, evidentemente buscamos unha música que fora acorde, que madridara ben co viño do Ribeiro. Pois entón se vimos que o blues que caía moi ben, que tantos, bueno, simplemente era ligar conceptos. Un festival, evidentemente, que divulgue o viño, que divulgue o concello, todas as cousas que ten do punto de vista turístico, non só o viño, senón que hai máis cousas que se poden promocionar, e un pouco, esa continuidade que agora esperemos que esta é a primeira edición, pero que cheguemos a 25 e a 50, non? Cuando dejes de fijarte y me mires de verdad, ambas almas temblarán de miedo. Se levanta un viento inexplicable entre los dos, arrastrándonos hasta el salón como a dos perros, procurando no mirarte. El equilibrio entre los dos dura un instante. Hoy seré un lado salvaje, omitiré cualquier...